Este sábado terá lugar a segunda manga da primeira regata Ría de Arousa que organiza o Club Náutico de Arousa Norte. Unha vintena de barcos darán se na pobra do Caramiñal para a disputa do trofeo pautada. Logo do aprazamento da primeira etapa pola espesa neboa este sábado terá lugar a segunda manga da primeira regata Ría de Arousa que organiza o Club Náutico de Arousa Norte. Co bocinazo de saída previsto para as dúas do sábado nas inmediacións do Porto da Pobra, Unha vintena de embarcacións da clase cruceiro intentarán facerse co trofeo a pautada e conseguir os primeiros puntos no marcador particular para a xeral al final da regata Ría de Arousa. A previsión meteorolóxica augura unha xornada con algúns chubascos sillados e ventos do oeste entre 12 e 15 nós que farán espectacular o percorrido de alrededor de 12 millas polo interior da Ría de Arousa para o sábado seguinte 7 de marzo celebrarás a primeira etapa da regata Trofeo Pazo de Rubiáns, o cal houve que aprazar pola densa néboa o 1 de febreiro.